En Trimo, cando temos a primeira constancia documental da súa existencia, é alrededor do século XI, a mediados do século XI. No século XIII xa as referencias comezan a ser máis constantes e máis directas en Trimo. Nese momento, en Trimo comeza a conformarse como unha das múltiples xurisdiccións señoriais que hai en Galicia. Esta xurisdicción señorial ten unha particularidade que é das poucas da Galicia rural que ten como señor ao propio rei. En Trimo non se vai chegar a consolidar un grande señorío feudal. É todo o que é o término do actual concello de Trimo, xa dentro do século XIII, queda conformando unha única unidade política baixo a autoridade do rei. E así permanecerá hasta mediados do século XIX, hasta 1834, e desde entonces xa como un concello constitucional ata hoxe en día. A finales da Idade Media existe un pleito do que nos consta a documentación ca sentencia final, por así dicilo, no que o Concello de Trimo demanda ante o Tribunal da Real Audiencia de Galicia o Conde de Monterrey, o Conde de Ribadavia, por uns impuestos, uns servicios señoriales que le impuña injustamente sobre o Concello de Trimo. Ese pleito sai tremendamente favorable aos veciños, porque o Conde de Monterrey, o Conde de Ribadavia, négaselle taxantemente calquera potestade, calquera autoridade sobre o Concello, elimínase calquera tipo de servidume e de dependencia. A partir dese momento comeza a existencia do Concello de Trimo como unha corporación que funciona sobre si mismo. Non sei se explico, que non depende dun poder alleo. Os veciños nomean os seus alcaldes, os seus xuíces, que eran tamén os capitáns de milicias, exencións de impuestos, non tiñan por que facer servicio militar lonxe de Trimo, que, naquele momento tiña unha importancia moi grande. Outro aspecto que hai que ter en conta, a comezos do século XX, é a migración cara a América. Eso vai trasplantar en bloque toda unha xeración da mocidade de Trimo, cara ao outro lado do Atlántico, na Habana, en Buenos Aires, en Río de Xaneiro, pois van coñecer unha vida que para eles era inalcanzable en Trimo, non só desde o punto de vista da prosperidade económica, senón tamén das ideas políticas que descobren ali. Pouco a pouco, eso irá empapando a cultura e a vida local. Xa a comezos do século XX, nos consta que existen sociedades culturales para a ensinanza e instrucción dos labradores de Trimo, existen sindicatos, existe un pequeno partido republicano, mesmo nos consta que no ano 1909 xurdiu un dos primeiros xornais republicanos da Galicia rural, que se coñecía como Picaraño. A larga, eso tuvo unha consecuencia moi fonda tamén, non só cortou en seco todos os procesos políticos que estaban en marcha de sustitución das vellas clases dominantes por un campesiñado que poderíamos chamar empoderado, que participaba na política, que se implicaba, pero que tamén provocou que se sedimentara unha ideoloxía moi contestataria e moi radical na xente de Trimo, que pervive aínda hoxe en día. O máis significativo, que poderemos calificar en certo modo como esplendor de Trimo, podémoslo ubicar a cabalo entre o século XVII e XVIII. Despois das guerras con Portugal, en Trimo, comezanse a introducir novos cultivos procedentes da América que potencian unha revolución agrícola increíble, que chega a multiplicar por 3 a súa población no lapso dun século, o que supuxe unha auténtica revolución social, demográfica, económica, a todos os niveles. O seu máximo exponente podémoslo encontrar na iglesia parroquial. A iglesia parroquial de Trimo está calificado por algúns estudiosos como a maior mostra do barroco rural de toda Galicia. É unha iglesia única, parece unha basílica urbana máis que unha iglesia rural, dun estilo churrigueresco, un barroco tardío, realmente exquisito, así o definiron algúns analistas, que desde logo é algo único, que non podemos atopar no rural galego, polo menos dun modo tan esplendoroso, pero que en Trimo existe principalmente gracias ás liberalidades, ás liberdades, aos privilexios cos que contaba o Concello e á riqueza da súa parroquia, tamén gracias aos caudales que proporcionou esa revolución agrícola. Un dos aspectos característicos de Trimo é a súa condición fronteiriza. Compartimos fronteira con Portugal e iso marcou a nosa historia. As nosas relacións cos portugueses non sempre foron pacíficas, principalmente porque nós, claro, tiñamos a condición de porta do reino. Dicían os portugueses que necesitaban que os defendesen desde Lisboa porque os galegos de Trimo eran moitos e moi valentes. Entonces, digamos que sempre houbo pequenos conflitos de baixa intensidade que chegaron hasta ben entrado o século XX. A fronteira a nós foi nos imposta por uns límites administrativos, pero que tamén, en certo modo, supuña unha xente de pacificación a ambos lados da fronteira.
digamos que a ningún dos estados lle interesaba que existise unha conflictividade intensa e permanente entre ambas partes. Ademais deso, tamén había unha sociabilidade bastante intensa, compartida, relacións comerciais, de matrimonio, aldeas como Pereira ou Olelas comparten o seu monte cos portugueses, sempre foron frecuentes os intercambios matrimoniais, e demais, digamos que hai un contacto cultural moi intenso, a pesar de todo, que se nota sobre todo na fala, pero tamén nos costumes, na gastronomía, no folclore, que ao fin e ao cabo, pois, bueno, como di Ferrín, os de Castro falan o portugués con acento galego e os de Entrimo falamos o galego con acento portugués, non? Digamos que a fronteira aquí é moi difusa.